este ano imos facer a matrícula do alumnado empregando o que se chaman círculos, que non deixan de ser grupos a nivel da aula virtual. Para o profesorado vai ser moi cómodo porque non ten que escoller o seu alumnado un a un, os seus alumnos un a un, senón que escolle o grupo ao que lle dá clase e listo. Imos ver como se fai. Estamos dentro do curso, imos ao bloque de administración do curso, usuarios e usuarios matriculados. Ben, aquí eu xa estou matriculada de profesora. Premo matricular usuarios e escollo examinar círculos. Aquí deixo estudiante, por que? Porque vou a matricular os meus alumnos que son estudiantes. Ben, os círculos creados están organizados por grupos, primeiro a ESO, por exemplo, pero tamén por optativas. Optativas que teñen tanto alumnado do grupo A como do B. Vale? Por exemplo, laboratorio de ciencias ou programación, religión, valores éticos, etc. Buscamos o noso grupo, vale? Se non o atopamos aquí, prememos en seguintes, e no meu caso vou a matricular a todo o claustro. Entonces, atopei o claustro e premo no seu botón de matricular. Xa está. Premo rematar e listo. Xa me matriculou a todos estes de golpe. Se precisase matricular a outro grupo de alumnos ou a algún alumno a maiores, volvería a premer matricular e os buscaría aquí. Para buscar un alumno concreto, deixo examinar usuarios. Se quixera engadir outro círculo, premería en círculo e escollería o círculo. De acordo? Veña, a matricular usuarios. Ánimo!